O martes de Entroido na Veiga vívese con toda a forza das súas tradicións máis auténticas, onde os folións e os personaxes do Entroido cobran protagonismo dende primeira hora da mañá. Os veciños percorren as rúas do municipio con comparsas que representan a figuras emblemáticas, como o charreiro, a morte e o boi, acompañados por músicos e gaitas que marcan o ritmo da festa. O charreiro, ca súa vestimenta característica e aire burlón, percorre o pobo repartindo bromas e animando a todos os presentes. A morte simboliza a figura do máis alá, acompañada de dramatización e rituais que combinan teatro e humor negro, mentres que o boi, co seu característico disfraz e a súa máscara, provoca carreiras, sustos e risas entre os veciños. As comparsas completan o cortexo, mostrando coreografías, coplas satíricas e escenas improvisadas que critican a actualidade con retranca e picardía. Tralo percorrido polas rúas, a xornada culmina coa festa da Soa, un momento de convivencia e alegría no que todos os participantes se reúnen para celebrar, compartir comida e bebida e poñer o broche final a un martes de Entroido cargado de tradición, música e participación veciñal.